cacho regalo, os reis deben ser ben ricos. Non, que fan masia. É verdade. Hai que facer verdadeiros milagres para lle dar á túa familia o mellor e poder chegar a fin de mes. Mais co tempo aprendes que hai milagres que teñen truco e que saber elixir no día a día fainos moito máis ricos. Fairy, 25 anos de aforro, fan milagres. Spiderman cambiou! Descubre con cada menú de Burger King os novos superpoderes de Spiderman 3. Podes coleccionalos. Burger King, aquí Cielo King. O carro veciño escapou. E aí están os cereais Nesquik. É que están tan bons. Que saben a Nesquik. Teño un plan, rapaces. Probando. Miau. Miau, miau. Agora, Quickie. Ya. Gañamos os cereais Nesquik. Os únicos cereais con sabor a Nesquik. Nada lle impide a un superheroe tomar o seu almorzo favorito. Descubre con Spiderman os 4 lanzarredes que regalamos nos estoxos dos cereais Nesquik e Chocapic Duo. Bollicao cambiou. Descubre unha explosión de crema de cacao de punta a punta. Novo Bollicao. Reps, transfórmalo. Un vehículo y un robot. Intercambia piezas de tu coche para crear tus propias batallas. Reps, licencia para montar. Majorem, desafío total. Un galego falante. 50%. Sí, o 50%. O teclista que é Moncho. Sara e Edu falamos habitualmente en castelán e eles sempre falan en galego. Pero bueno, que é unha relación fluida igualmente. Sí. Cantamos en castelán e en galego. Bueno, os porqués, pois o castelán, pois é a lingua a nivel estatal que se usa e bueno, preferimos facelo en castelán e despois usamos o galego porque, bueno, é o noso idioma e unha parte tamén un idioma que se presta moito ao pop e queda moi ben, moi doce e nos gusta usalo e tamén empezar a reivindicar un pouco dentro do pop que hasta ahora nunca se usou. Sempre temos algún contacto con algún fan e tal que non é de Galicia e parece que lle gusta bastante os temas que facemos en galego e nos piden as letras e tal, entón está ben seguir un pouco por aí. Y son la gente que te dice, a ver cuándo grabáis Venga en galego e tal. Porque esa é a nosa idea de recompilar así unhas cancións en galego e quizá publicar algo. Resultaba curioso que un grupo con un sonido como el nuestro explorase el gallego. Yo creo que ahora menos, creo que todo el mundo se está atreviendo mucho más y hay muchos más grupos y sobre todo con iniciativa y con ganas de hacerlo, con ideas y eso, quitar las etiquetas. Non hai conflito, cada quen fala o que lle peta é eso. Conflito non, porque nunca se impuxo unha lingua. Ahora mesmo estamos nunha fase no cal cada quen fala o que quere, non está imposto nin desde o poder político, nin desde nada. Está imposto polos medios de maneira civilina e tal, pero non hai conflito na sociedade. A xente non se pelexa por o que idioma fala. Eu creo que se non houbera conflito non estarías facendo este documental. Algo hai. Falar castelán hoxe en día é o máis fácil para unha persoa. Non require esforzo ningún. Porque é o que está socialmente ben visto, é o que socialmente non te marca, porque o galego está marcado e ten connotacións negativas ou pexorativas, non? Los de la aldea, se hablas en castelán tamén te ven mal.
E en la ciudad xa los en gallego tamén a veces te ven mal, así que es un enfrentamiento por las dos partes. Es decir, que no damos convivido el gallego e el castellano, no da convivido, las dos lenguas non se dan convivido bien en Galicia. Desde as miñas experiencias eu creo que non hai ningún impedimento para que se fale o galego, non hai ningún sitio onde te miren mal por falalo. Eu non vexo que teña tanto prestixio galego, eu non o vexo, senón estas cousas o que me pasou a min non sucedería. Empecé a facer as prácticas nunha clínica dental na Coruña e o primeiro que me dixeron foi que tiña prohibido falar o galego nesa clínica. Cando xa estaba dada de baixa da empresa anterior, chámame por teléfono para decirme que quedaran uns flecos pendientes por aclarar e que mos quería comentar antes de empezar a traballar. E o fleco era que non podía falar en galego, nin cos meus compañeros de traballo, nin cos clientes, moito menos, nin de ninguna maneira. Escribir moito menos, que ali había unha maneira de traballar e que todo se facía en castelán. Ela dicía que lle parecía increíble, porque eu dixenlle que me iba a costar un pouco, que eu era galego falante e que me iba a costar un pouco que entendera. Ela dicíame que, pero eso é increíble, como pode estar sucedendo eso, estamos vivindo en España tense que falar o español, cousas absurdas, que me parecían absurdas. Non hai discriminación, non, que va. O sea, ese señor xa consideraba que eu non era apta porque falaba en galego. Pújula el jefe. Que non se entiende. Me parece una tontería, pero bueno. Es que tú, que va a influir el gallego en hacer un empaste. No me jodas. ¿Qué lo vas a hacer peor? También que te despidan por hablar Claro, tu lengua. es una tontería. En tu tierra, si fueran otro en Madrid o por ahí. Si hablas chino, vale, pues sí, sí, pero no te entienden. En Galicia, que si hablas chino non te dicen nada. O galego en Galicia é un idioma de segunda, na miña opinión. En Galicia podes vivir perfectamente falando en español, pero non podes vivir falando só en galego. Galego ensinaron meus pais de pequeniño e despois deixei de falar galego por culpa do colexio. Chámame Andrés Bacelar Fernández, son daqui de Bueu. Eu falo máis ben castelán, pero mezclado con galego. Cada vez empezo a falar máis galego. Antes, xa de pequeniño, falaba galego e empecé a falar castelán e agora empezo a falar algo máis galego. Algo complicado é falar galego aquí, porque a maioría da xuventude fala castelán e notaste raro falando galego entre eles. Hai casos de xente que sempre falou galego e costes dos amigos falando castelán, pois cambia o idioma para falar con eles. Pola semana temos 3 días de entrenamento, despois os outros días dedicamos a estudiar, pero ainda temos bastante tempo libre para xogar ordenador, falar polo Messenger. Eu falo bastante galego polo Messenger, pero dentro do que cabe, porque non é que escribimos ninguna lingua, é algo raro, mezclamos palabras e resumimos moito. Nós sempre lle falamos en galego e empezaron a falar castelán cando o ir ao cole cos 3 anos ainda falaban galego, pero despois empezaban a mezclar galego, castelán e xa despois xa nada, xa agora todo é castelán que falan. O meu prefería falar sempre galego, xa desde pequeniño non deixalo, porque foi empezar os 3 anos no colexio, falaballe galego, as mestras e todo. Empezaron a falar castellano e quedei falando castellano salindo do colexio, pero gustaríame que xa no colexio me enseñárame galego e seguir falando galego. Penso que coa edad algún día volverán a falar galego, como cando eran pequeniños. Moitos anos. Para iso ten que pasar moitos anos. 1, 2, 3, ¡vuelve! Empecé a xogar balonmán desde aos 4 anos. Son o que máis tempo leva do equipo. A maioría dos que xogamos en balonmán somos de Bueu, aquí esparcidos, algúns de Beluso, de Meiro, de Cela, pero despois temos un de Cangas e os demais todos de Bueu. El que máis o que menos sempre hablan algo gallego e... Fálase máis galego aquí, en Cangas.